A campaña de vacinación masiva continúa na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Ata o día de onte subministraránse ata 22.000 doses de AstraZeneca e Pfizer, unha cifra que aumentará estes días. Entre hoxe e mañá está previsto administrar outras 5.000, 1.200 no pabillón de Fexdega en Vilagarcía e 3.800 no recinto feiral de Pontevedra. Desta volta a convocatoria é para persoas de entre 75 e 79 anos. Na nosa área somos aproximadamente 300.000 habitantes, 292.000. Levamos vacinados con unha ou dúas doses 54.000 persoas. Eso significa o 18%. Foi o dato que acadamos onte. Esperamos que ao longo desta semana superemos xa o 20% con algunha vacina. O mellor son as dúas dosis, pero, bueno, unha dosis xa empeza a ter certa protección. Dende a xerencia preténdese acadar esta porcentaxe convocando novos colectivos para recibir a súa vacina, tamén avanzando a bo ritmo na dos maiores de 80 anos nos centros de saúde. Temos que vacinar en domicilio aquelas persoas que non se poden mover e que non poden acudir a un centro a vacunar, e agora vamos a empezar unha nova línea de pacientes pois que teñen algunha situación especial. Me refiro a pacientes en hemodiálisis, a trasplantados e a pacientes oncolóxicos, sobre todo, inmunodeprimidos. Por iso, dende as administracións faise un chamamento á poboación para que acudan ás convocatorias, confiando na fiabilidade de todas as vacinas que se están a suministrar. Para facer un chamamento á vacinación. Por que? Porque estamos observando que hai certa reticencia á vacinación. É algo, bueno, pois que nos pode conlevar certo grado de preocupación a efectos de que todos sabemos que a mellor maneira de salir desta crise sanitaria, de comezar a ver a luz ao final do túnel, pois é recibindo a vacina. Unhas vacinas que están totalmente testadas, que son completamente seguras. Decir que non teño a máis mínima dúda de vacinarme, porque o que está claro é que calquer medicamento de uso diario ten máis porcentaxe de efectos secundarios graves que pode ter a vacinación. Por lo tanto, a única maneira de evitar ter unha enfermedade grave como é a COVID-19, que en algunhas persoas pode chegar hasta a morte, e de feito hai moitas mortes a nivel mundial, é vacinarse. Por lo tanto, que non teñan a máis mínima dúda que veñan a vacinarse. O alcalde de Pontevedra explicou que o Concello ten liberado o recinto feiral ata o mes de xuño para acoller posibles novas convocatorias de vacinacións masivas. O obxectivo da área é que de cara ao verán estean vacinados todos os maiores de 60 anos.